O mercado de abastos de Pontevedra é o primeiro e único espazo da cidade que loce decoración de Nadal. Decoración absolutamente espectacular. Vamos ver tamén agora como quedaron as bancadas e o espazo gastronómico. Bueno, por fin estamos no Nadal. O ponte de dicembre é unha fecha estupenda para comenzar xa coa decoración, como facemos moitas e moitos nas nosas casas. O PSOE desmarcase así da postura dos seus socios de goberno. O BNG decidiu non prender o alumeado de Nadal nas rúas da cidade ata o vindeiro 16 de decembro, por aseguran enviar unha mensaxe de concienciación sobre a crise climática. Nos seguimos con o noso programa de festas do Nadal, promoción económica. Ten un esquema feito dende agosto, insisto, e así seguiremos. É evidente algo que xa dixen outro día, que haxa ambiente nas rúas, que haxa luces, imprescindible para o comercio e a hostelería. Van a ser luces LED, temos un cuidado absoluto polo medio ambiente. A decoración da praza foi inaugurada cunha visita na que participaron os concelleiros do PSOE e DIS do Partido Popular e representantes das asociacións de comerciantes e hostaleiros, entre eles o presidente de AEMPE, que amosou o seu descontento coa decisión do goberno local. Bueno, pues la verdad es triste que estemos nesta situación a estas alturas das Navidades xa estamos metidos nas Navidades. Pues está vendo como unha cidade triste, o alumbrado de Navidad tira de todo, tira do espírito, tira do bolsillo, tira de todo, do consumo. Para que isto funcione hai que consumir. O seguinte espazo no que a Concellería de Promoción Económica vai actuar é a Alameda. Alí comezarán próximamente os traballos de instalación das 5 carpas de Pontexogos.